militancia que reclama o cumprimento deste objetivo. E aos servicios de militancia estamos. Non é o que aconteceu até agora e as perspectivas que se abren. O que aconteceu non é un éxito do encontro en Mandiño, é un éxito desa militancia, pero precisamente ten que aproveitarlo. E as perspectivas non dependen só do que faga o encontro en Mandiño, que está claro cal é a nosa posición e a nosa liña de combate democrático nun contexto, nun panorama interno que evidentemente non é o mesmo hoxe ou dende o pasado sábado, non é o mesmo que poucos días antes do sábado pasado. Por lo tanto, iso hai que ter en conta no modus operandi. E nada máis, disculpade por a extensión da miña exposición, pero queríamos todos nos facela o máis clara posible, o máis representativa posible, para facilitar a transmisión. E de todas maneras, agora, pois, naturalmente, que tedes vos a palabra, se teredes alguna aclaración complementaria, xa sabedes a que me refiro, as vos intervencións para preguntar o que vos parece ben respecto a este. Muchísimas gracias. Sí, entonces, o que propongo o encontro en Mandiño para a elección de delegados da Asamblea que non se sean a través de listas, senón a título individual dos militantes da Asamblea que se apuntan para a Asamblea. Es así, non sei se entenden eso. Vamos a ver, o que propongo o encontro en Mandiño acabo de explicarlo. Queres que repita? Non sei se a través de listas ou non. Non, vamos a ver, por que temos o fetichismo das palabras e dos que listas non listas? O que dixen é, si o sistema é de confrontación en asambleas de listas alternativas para ver quen ten máis, quen ten menos, de grupos organizados, fica fora toda a militancia que non está escrita a grupos, e nós non queremos eso, por lo tanto ese método non nos vale, en principio, como o método a seguir, pero depende de que a militancia se capaz de reclamar e conseguir que non sexa ese o método. Está claro? Non depende só de nós. En cambio, se se fai o que nos dixemos, que a militancia se poda ir apuntando para asistir, non só, naturalmente non ten que apuntarse para unha asamblea comarcal, non ten dereito, apuntarse para asistir hasta o final e ao plenario, eso vai dando lugar a unha lista. Si todos esa militancia dice, estes son delegados, en vez de que ser elegidos formalmente, resulta que é opción voluntaria ser delegado. De acordo? A ver se vos entendedes. Non me gusta dar moitas explicacións por eso, porque logo, en lugar de aclarar as cousas, as reiteracións o que fan é encerellar. Por eso dixen, xa o expliquei. Pero vou dar un exemplo. Unha fórmula para poder que pudese asistir todo o mundo, toda a militancia, sin conculcar o principio formal de delegados, sería, como está establecida por Constitución, un por un. Está claro. Isto non foi o que se plantexou, por exemplo, no proceso da Asamblea Extraordinaria do outono pasado para a elección de candidato a presidencia da Xunta, e non foi aceptado. Bueno, pero que non ten por que ser un por unha razón. Hai algún precedente de que nunha Asamblea do PNG todos e cada un dos militantes existisen. Hai algún precedente que se cumplixe un por un. Non, bueno. De acordo? Por lo tanto, hai procedimentos que poden dar coa intervención adecuada da comisión organizadora, que ten que ter unhas atribucións para xestionar e dirixir o proceso, para poder conseguirlo. Que todos os que queiran participar, participen. E non vou repetir a explicación, por favor. Porque sería un erro, ou certificar que eu son incomprensible, por tanto, unha especie de necio, como docente incluso, o que vos non entendedes, non é así. Esa proposta que plantearéis mañá supone unha comisión do diseño da Asamblea, ten que pasar por esa comisión, non? Non. Non ten que pasar? Para que estamos falando aquí?
Si decimos, exhortamos a militar a tomar iniciativa, a contar de que a militancia se entere, xa pode tomar iniciativa, que comisión? A comisión está para outra cousa, para arbitrar os mecanismos que traduzan dentro do marco legal establecido o que a realidade faga. O que na práctica faga. Vos sabedes como facía Charles Chaplin? Como filmaba as secuencias esas, os gags aqueles, por exemplo, que collía un mazo así inmenso, e bum, mandaba así, non? É que cando ves os filmes, son un realismo extraordinario, que dices, como centella e pudo arrar sin que pase nada, non? Sabedes como o facía? Algunhas de vos, sí, porque estudiaches audiovisual, non? Está contado nas biografías. Filmaba de xeito que os actores facían movimento á inversa. É así, e facía todo. E non convertía eso a efectos da proxección en darlle a volta, entón, efectivamente. Entendedes? E a moviola, inventou Charlot a moviola muitísimo antes. Non a moviola. Os outros grupos que hai dentro do BNG poden impedir que esa militancia no Consello Nacional do sábado só obtivo un 17% a apertura a toda a militancia e o resto parou. Eses outros grupos poden impedir que participe a militancia? Non creo que... Eso é por andarlle, se deixes saberte, porque non quero que a mellor diga unha inconveniencia e pase como el famoso de Tello, non? Manda cojones, non? Por eso apago. Esto, teóricamente, poderían dificultalo. Estou convencido de que no clima aberto agora non lo vai pasar. Eu coido que incluso, por lo menos os grupos que se atoparon, ese sí, coa sorpresa do que acaba de acontecer, interiorizaron que é preciso abordar o proceso de unha maneira que isto non se descontrole e que dar lugar a realmente unha rotura, un esgazamento mortal para o BNG, do que, ademais, eles fatalmente aparecerían como responsables, por non decir culpables, ante a ciudadanía, porque non hai máis que ver cal era a reacción e as presións que había na opinión pública sobre o feito de que non desen o paso de límite. Pero, sobre todo, volvo ao comezo. Os grupos van, confío eu, si ao final non se enrocharon, non? Que era a palabra que se está utilizando na cuestión da dimisión, si a militancia é unha vaga, van chegar a conclusión de que as vagas rompen os diques. Entón, é mellor encarrilar a vaga. Ou seja, en definitiva, o que está en xogo é: os cidadáns exercentes son os que cambian as cousas ou son os grupos dirixentes? Eso é o que está en xogo. Conto que a militancia do BNG, esa militancia que estaba nunha atitude máis ou menos pasiva, desencantada, deuse de conta de que neste momento pode ser o protagonista e que está disposto a ser o protagonista. E se a militancia do BNG está disposto a ser o protagonista, sin ir contra ninguén, sino simplemente comunista, da recuperación do proxecto, ninguén poderá impedirlo. Iso é o objetivo. Por iso digo, non nos corresponde a nós lograr ese objetivo. Porque entón caíamos na contradicción. Decimos, non pode ser os grupos e somos os protagonistas. E o que conseguimos é que quedamos. É o pobo soberano ou somos os grupos dirixentes que non somos máis que iso, un pequeno grupo dirixente ou calquer maniño dentro da BNG, con independencia de cargos. Bueno, non nos facemos imposible, non?